hoxe preséntase no Nova Delhi International Film Festival un dos certames de cine máis importantes da India, o documental Shoots from Abyssinia, unha película do noso compañeiro reportero gráfico deste Centro Territorial de Televisión Española, Ovidio Fernández. Nela conta a historia dun neno etíope de 14 anos adoptado por unha familia galega que fai unha viaxe de inmersión no seu país de orixe. Percorre 4.000 kilómetros polo norte de Etiopía, seguindo a guía do fraile portugués Pedro Páez, o primeiro europeo que localizou as fontes do Nilo Azul. Unha viaxe iniciática que amosa a potente cultura deste país africano, unha dos primeiros homínidos, o da raíña de Saba, lonxe dos estereotipos de miseria e fame. Co obxectivo de que tanto o protagonista como os 700 nenos etíopes adoptados en Galicia recuperen o orgullo das súas raíces. Shoots from Abyssinia, íntegramente en galego e que aínda non se presentou na nosa comunidade, opta na India o premio ao mellor documental. Hoxe, afortunadamente, pois é un país que está crecendo a un ritmo moi alto, contrariamente ao que ocorre en Europa, hai un crecemento anual do 10%, 10-11%, e confiemos en que eso siga así, que salga o país adelante, pero que efectivamente é un país que está moi lonxe desos estereotipos que invaden periódicamente os informativos de fame e de miseria.